A directora xeral de Xuventude visitou o centro de día de Agadea en Rianxo, que participa no proxecto Talento Interxeracional. Trátase dunha iniciativa que favorece o contacto entre os mozos e a terceira idade. É un prazer estar hoxe aquí visitando a Agadea e tamén o proxecto que están levando adiante dentro do programa Talento Interxeracional, que une pois a persoas maiores como Lola e como Rosa, con mozos e mozas daqui do instituto. Para nós é unha iniciativa moi chula e que realmente está axudando a moitísima xente, non, a conectarse pois e a aportarse de maneira bidireccional, porque os mozos aportan moitísimo a xente maior e dende logo os nosos maiores aportan moitísimo aos nosos mozos. Os participantes no programa, 3 mozos e 3 mulleres de idade avanzada, destacaron o enriquecedor que resultou o intercambio de experiencias, polo que xa están desexando repetir. Íbanos de ganchete por aí, por todo, os dous, por aí, polo paseo marítimo, o que non vi a produciñas tía casa que tu liaban aí, pero era moito, Medrastes ese día. Ese día, miren, con este. Hombre! E nada, xa desde o principio, cando fixemos a primeira xuntanza aquí con eles, xa sabíamos que iba a ser un proxecto encantador. Xa o simple feito de poder xuntar dúas generacións tan distintas, con tanta historia, con tantos anos de distancia, é algo impresionante, porque nos enseñamos a actualidade e eles enseñanos o que como ha sido a vida, non só aquí en Galicia, sino tamén na zona de Rianxo, porque, bueno, Lola contoume nos moitos paseos que dimos, como era Rianxo antes, pues, como estaba construído, o Porto sobre todo, que antes non era nada, ahora está bastante construído. Compartir experiencias con eles é algo maravilloso, compartimos historias, compartimos momentos. Bueno. Agadea beneficiase este ano dunha chega de 20.000 euros a través da liña Talento Interxeracional para desenvolver este tipo de accións que promoven a conexión das diferentes xeracións na busca dunha sociedade máis cohesionada e solidaria.